As terceiras xornadas de antropoloxía versarán este ano sobre a mitoloxía galega. Despois de ter tratado temas como a morte ou a menciña popular, toca agora achegarse ao patrimonio inmaterial. Cada vez se fala máis do patrimonio inmaterial, por fin empeza un pouco a coller o valor e o espazo que necesita, non? A revalorización do patrimonio inmaterial como esencia fundamental da identidade e da cultura dun pobo. E a nosa mitoloxía, a nosa magna mitoloxía, unha das máis ricas de Europa, pois merecía a pena ocupar estas xornadas, que son 3 días. O evento arrinca o venres 16 ás 5:30, ca proxección dun vídeo sobre as lendas da pena molexa narradas por Ángel Gilberto Martínez, compañeiro da Sociedade Galega de Antropoloxía falecido recentemente, o que se homenaxeará este ano. A continuación, Ana Filgueira falará dos lugares físicos asociados a lugares sagrados e mitolóxicos, e Clodio González recuperará o mito das serpes e dragóns a través da tradición da coca. Consideramos que é importantísimo porque é unha maneira de coñecer, de divulgar e de promover e ensinarlle a xente a nosa cultura, de difundila entre todas e todos, porque é unha cultura con moitísimos anos ás costas, que ademais é amplísimamente variada. Xa se trataron temas como a morte, xa se trataron temas como menciñeiras, etc. E agora tamén a mitoloxía con grandes expertas do país e tamén de fora de Galiza. O sábado falarase da Raíña Lupa cunha conferencia a cargo de Ana Ruiz Blanch e sobre as fronteiras entre o rito e o mito, na charla ofrecida por Marcial Tenreiro. Pola tarde, Antonio Reigosa presentará os seres míticos galegos e Antonio Balboa Salgado percorrerá as cidades asolagadas. Ambos os 2 días, a xornada péchase cunha mesa redonda para facilitar a participación dos asistentes. Para o domingo está programada unha actividade en colaboración ca Asociación de Veciños de Cerponzóns, que pretende recuperar a tradición da transmisión oral. Outros anos temos feito roteiros culturais e este ano, ademais, aproveitando que Cerponzóns celebra o seu milenario e como moito deste legado patrimonial e mitolóxico se conserva nas parroquias, quixemos facer ali unha actividade en colaboración coa Asociación Ochedeiro e é unha actividade que pretende precisamente recuperar esa cadea oral de transmisión de todo este legado que se rompeu, por desgracia, nos últimos anos, facendo un espectáculo a cargo de Raquel Queizás que se chama O Eco das Pedras e que está inspirado precisamente nas lendas e na tradición oral galega. Dende a Saga agardan repetir o éxito de edicións anteriores, con cheo completo durante todas as xornadas e un público moi participativo.